Na aula CEMI de Carballedo haberá unha charla onde se falará sobre a seguridade dos menores en internet. Será o vindeiro mércores ás 5 da tarde. A charla está dirixida a pais e nais para que coñezan cales son os perigos aos que se poden enfrontar os seus fillos navegando pola rede. Falarase sobre aspectos como as claves de seguridade en internet para menores, sobre as redes sociais seguras, daránse consellos para evitar perigos en redes sociais non seguras e perigos xerais recursos para controlar e limitar o tempo que navegan por internet, control de citas que se poidan fixar nas redes sociais ou como sacar informes e saber as páxinas que visitaron os rapaces. Lembren todos os interesados que esta interesante charla terá lugar o vindeiro mércores ás 5 da tarde na aula CEMIT do Concello de Carballedo.